Que tal? Moi boa noite, un saúdo. Arrancamos nesta xornada de mércores, contamos a actualidade de As Pontes. Principiamos hoxe cunha oferta que poucas veces teremos. Participar nunha serie, nunha grabación que se vai facer para Netflix, que se está facendo, de feito, xa podemos sentar que é a miniserie Lobo, protagonizada por Luís Tosar, e que conta a historia de Robasanta, o primeiro lobisome. Pois varias escenas van a rodar aquí, no Monte do Forgaselo. Vai ser o martes e o mércores da semana que ven. E quen queira pode sumarse como figurante porque se necesita a moita xente para representar unha batida de lobo. Contámosvolo. Así abrimos este informativo. O Monte do Forgaselo vai ser escenario da rodaxe dunha serie para a plataforma Netflix a semana que ven. Nesta paraxe montañosa vanse rodar unhas secuencias nas que a veciñanza dunha aldea sae facer unha batida na busca do lobo. A produtora Vaca Films busca xente que desexe sumarse como figuración para rodar estas escenas. Calquera perfil é válido, tendo en conta que a serie ambiéntase a finais do século XIX, polo que os cortes de pelo moi modernos ou tinguidos e as tatuaxes moi visibles son a única eiva para participar. Polo demais, vale calquera idade ou característica física. As persoas que participen serán contratadas, dadas de alta na Seguridade Social e remuneradas polo seu traballo. Para participar o mércores 24 e xoves 25 podese chamar ou escribir o 614 92 8133. Lobo, que vai ser o título desta serie baseada no caso real de Manuel Blanco Robasanta, o primeiro asesino en serie documentado de España e presunto lobisome, conta con Luís Tosar e Tristán Ulloa para dar vida a esta historia. Prazos que rematan, neste caso, para solicitar unha praza, para solicitar un lugar nos diferentes centros educativos. A Consellería de Educación pechará o venres o período de solicitude de praza nos diferentes centros educativos públicos de infantil, primaria, secundaria e bacharelato de Galicia. Así, todas aquelas persoas con menores ao seu cargo que vayan a entrar por primeira vez no sistema educativo e tamén os alumnos e alumnas que desexen cambiar de centro escolar, sempre que haxa prazas libres, terán toda a xornada do venres para entregar as súas solicitudes ou ben presencialmente no centro no que desexen iniciar a súa formación ou por vía electrónica mediante o portal da Xunta Admisión Alumnado. Unha vez pechado o prazo, o listado provisional de admitidos e excluídos darase a coñecer o 27 de abril. As listas definitivas publicaránse o 15 de maio e xa a formalización de matrícula terá lugar entre o 20 e o 30 de xuño para os estudantes de infantil e primaria e do 23 de xuño ao 7 de xullo para os de secundaria e bacharelato. Lembrar que mediante a aplicación Admisión Alumnado pódese consultar o estado de tramitación da solicitude nas diferentes fases do proceso, empregando o código que xera a aplicación ao gravar a solicitude, xunto co DNI do proxenitor ou proxenitora. Asemade, os centros educativos publicarán no seu tabuleiro de anuncios unha copia física dos listados dos nenos e nenas admitidos en cada etapa formativa. E no que ainda estamos é facer as compras, iso sexa de última hora para o Día do Pai, que mañá hai premio en Coempo. A Asociación de Comerciantes Hostaleiros Coempo afronta xa a recta final da súa campaña dedicada ao Día do Pai. Unha nova aposta para impulsar o comercio de proximidade e onde os clientes poderán facerse con interesantes premios. Baixo o lema deste 2026, Superpapá e os seus superpoderes, Coempo porá en xogo unha cesta con produtos locais e 3 sesións de fotografía en familia, coa impresión e enmarcado dunha lámina conmemorativa da xornada. Para participar abonda con realizar calquera compra ou consumición nos locais comerciais e de hostalería que contan co cartel do Superpapá nos seus escaparates. Cubrir o ticket da mesma co nome, apelidos e teléfono de contacto do cliente e depositalo nos buzóns cos que conta cada establecemento. Despois tocará cruzar os dedos para ser o agraciado ou agraciada no sorteo que aínda non ten data, pero que previsiblemente se realizará xa a semana que ven no local de Coempo e que se vai retransmitir polas súas redes sociais. Unha vez escollidos os 4 tickets gañadores, procederase a contactar coas persoas afortunadas, aínda que tamén se sacarán papeletas reserva de non poder comunicarse cos agraciados ou agraciadas. Segue adiante a oferta da UNED Senior cunha grande participación, como sabe, deste ano quedaron perto das 100 persoas participando e temos xa un novo módulo en marcha. A Universidade Señor das Pontes iniciará o vindeiro luns un novo módulo formativo. Será o segundo dos 3 que integran a programación desta 8ª convocatoria e onde a temática xeral serán as ciencias da terra e a tecnoloxía. A programación desta nova sección vai contar con 3 xornadas. A primeira, como dicíamos, o vindeiro luns de 5 a 7 da tarde na Casa do Peso e baixo a dirección da profesora de Enxeñería Industrial da Universidade da Coruña, Miriam Timiraos. A experta abordará na súa conferencia o que supón a revolución digital na xestión da auga e como a xestión intelixente da auga mediante o uso da inteligencia artificial ou sensores avanzados permite mellorar a eficiencia e sostenibilidade. De feito, serán temas de debate novas ferramentas como as redes 5G ou tecnoloxías como os xemelgos digitais que permiten detectar fugas en tempo real, optimizar o consumo e prever a demanda.
Xa para o mércores 25 teremos nas Pontes a doutora en Química Socorro Castro, que afondará nos beneficios do coche de hidróxeno e que será un dos pilares fundamentais da mobilidade sostible do futuro, grazas a que non produce CO2, a súa repostaxe é ultra rápida ou a súa gran autonomía con prototipos que alcanzan ata os 1000 km. Este segundo módulo pechará o día 6 de abril da man do sociólogo José Antonio Cortés, que falará sobre o papel fundamental da cidadanía na transición ecolóxica e as enerxías renovables. Damos conta agora tamén das novas reunións do Clube de Lectura, as deste mes de marzo que rematan. A Biblioteca Ribera Rouco vai pechar o mes de marzo da man de novos encontros dos seus clubes de lectura. De feito, xa temos data e horario para a reunión na que as persoas participantes debaterán e afondarán nas dúas historias propostas. Así, o xoves da vindeira semana, ás 8 do serán, están convocados todos os participantes no Clube de Lectura Tradicional para diseccionar Las despedidas do guionista e escritor Jacobo Vergareche. Tratase dunha novela curta na que o protagonista Diego, en plena festa, recoñece a unha muller que marcou o seu pasado, pero da que non sabe ningún nome. Dende aí arrinca unha historia na que Diego busca esa muller descoñecida e esa conexión do pasado ao tempo que doita neste caso coa súa vida actual, na que se supón que o ten todo, pero que marca a rutina e o desgaste da súa relación matrimonial. Para que aínda non hai data é para a reunión mensual do Clube de Novela Negra e onde o protagonista é vestido de novia, o thriller psicolóxico de Pierre Lemaitre, unha historia onde a unha muller que sofre lapsus de memoria se convirte na principal sospeitosa dunha serie de asasinatos macabros e que se analizará próximamente nun novo encontro do Clube Municipal de Novela Negra. Iso sí, para as persoas interesadas en sumarse aos vindeiros encontros destes dous clubes, saiban que abonda con pasarse pola biblioteca e ali formalizar a inscripción en calquera destas dúas actividades. Ven de celebrarse o certame de clarinete en Ourense, tivemos presenza pontesa, tivemos moi boa representación, con moi bo nivel. A nosa vila, e particularmente o virtuosismo dos nosos pequenos e pequenas intérpretes, volvía a contar con representación nunha nova convocatoria do prestixioso certame de clarinete Cidade de Ourense, que cumpre neste 2026 a súa primeira década. Así, na cita que tiña lugar a pasada fin de semana na cidade das Burgas, 3 estudantes da disciplina que dirixe o mestre Marcel Chirilov acudiron a esta convocatoria en representación do Conservatorio de Música das Pontes. Candela Salgado, na categoría A para intérpretes de 13 a 15 anos, e os irmáns Vieito e Xoán Losada Coello, na modalidade B para menores de 8 a 12 anos, acudiron a este prestixioso certame en o que un total de 27 rapaces e rapazas de conservatorios de toda Galicia interpretaron pezas de Reger, Mozart ou Chopin. Lamentablemente, ningún dos 6 premios en xogo se viñeron para as Pontes, pero dende o propio conservatorio deron conta da súa satisfacción polo bo traballo e nivel interpretativo dos 3 artistas locais. Dicíamos que rematan os prazos, tamén falamos de San Xosé, pero falamos da carreira de San Xosé que este ano celebra o sábado 21, pero remata xa o prazo para anotarse. As Pontes volverá a celebrar o Día de San Xosé da man do deporte e que regresa a tradicional carreira pedestre pontesa para festexar o seu 33 aniversario. Ata mañá ainda teremos aberto o prazo de inscripción para unha proba que o sábado á tarde ategará de corredores e corredoras a Fraga de Dona Rita. Como en anos anteriores, o Concello, xunto cos clubes Olimpo, Trieume e Clube Ciclista das Pontes, poñense á fronte dun evento no que haberá distancias para todas as idades, dende os biberóns, que deberán percorrer 80 metros, ata os máis experimentados con 6,4 km de circuito por asfalto e terra, e coa popular subida a Cubeliña incluída. Para esta edición teremos trofeos para os 3 corredores e corredoras máis veloces de cada categoría, agás en biberóns, onde haberá medallas para todos os participantes. A semana na carreira absoluta tamén se fará un recoñecemento aos atletas ponteses máis rápidos, tanto na categoría masculina como feminina. E non faltarán os premios económicos que oscilarán entre os 100 e os 300 euros para os 3 mellores atletas na categoría absoluta masculina e feminina. A saída da primeira carreira, que será a biberón, está marcada para as 4:30 da tarde e dende aí iránse sucedendo as distintas saídas consecutivamente. Con respecto á recollida de dorsais, poderase facer o mesmo día da proba, dende as 2:30 da tarde, no hexágono da Fraga. Como apuntábamos, a inscripción aínda se poderá tramitar ata mañá mesmo a medianoite mediante a web msports.es e será de balde para as categorías escolares e cun prezo de 3 euros por participante para as persoas que tomen parte na carreira absoluta. Os campeonatos galegos de motociclismo van ter este ano as Pontes como grande protagonista. De feito, aquí vanse desenvolver varias das probas do campeonato. O circuito de velocidade das Pontes vai serse nesta tempada de 3 das 7 probas puntuables para o Campeonato Galego de Motociclismo. Serán as categorías Superseries, clásicas de 2 tempos, Superbikes, Minimotos e Mini GP 160 e 100 cm3. A Federación Galega de Motociclismo, co respaldo do clube local Martín Vázquez, vai organizar na nosa vila estas 3 convocatorias imprescindibles para coñecer o nome dos mellores pilotos da tempada.
Así a nosa vila será o punto de partida dun calendario que tamén terá outros dous escenarios, o circuito da Pastoriza e o da Madalena en Forcarei. Iso sí, As Pontes abrirá a competición o vindeiro 12 de abril, como sempre con adestramentos libres e cronometrados na xornada previa. A isto hai que sumar as probas que o 17 de maio e 21 de xuño se van celebrar na Pastoriza e as do 7 de xuño e 27 de xullo, que terán lugar no circuito da Madalena. A Semana das Pontes tamén acollerá as probas do 7 de xullo e do 13 de setembro. Esta última do máis emocionante, o ser a derradeira proba da tempada na que se decidirán os gañadores de cada categoría. E por último falamos de deporte porque hai que falar que ata As Pontes veñen as xornadas de formación en fútbol praia que ofrece a Federación Galega. Primeira vez que veñen ata As Pontes na Praia do Lago. E ademais, como mañá é festivo, mañá tamén temos algunhas citas deportivas no fútbol. Analizámolas, contámolas, anunciámolas. As Pontes vai ser sede unhas xornadas de convivencia e promoción do fútbol praia que desenvolve a Federación Galega deste deporte. Este ano a cita chega ás Pontes, que ocupará o lugar de Arteixo, e será a única sede do norte, mentras o sur segue a apostar por Vilagarcía. O luns 30 e o martes 31 na Praia do Lago teremos xornadas de mañá dedicada a esta actividade, organizadas pola Federación Galega de Fútbol e dirixidas a nenos e nenas federados de entre 8 e 18 anos. A ficha federativa pode ser indistintamente de fútbol sala ou fútbol campo. Neste programa específico de promoción e desenvolvemento da especialidade contarase coa colaboración dos seleccionadores galegos e de técnicos especializados nesta disciplina. Todos os participantes teñen que ter licenza en activo coa Real Federación Galega de Fútbol e o obxectivo é que coñezan mellor este deporte e, sobre todo, desfruten dunha especialidade que é certamente espectacular. O horario nos 2 días vai ser de 10 da mañá a 1 ao mediodía. E mañá, ao ser día festivo, imos ter competición deportiva. Aproveitarás o San Xosé para disputar partidos pendentes no fútbol. E isto, neste caso, afecta a un clube deportivo As Pontes que vai ter varias citas de liga. Os xuvenis A xogan mañá ás 12:30 co Galicia de Caranza B no Poboado. Denantes, ás 11, pero en Narón, xogan os xuvenis B no campo do Cadaval que visitan ao Clube Deportivo Narón. E os máis madrugadores van ser os cadetes. Xogan tamén mañá os A na casa, ás 10:15, neste caso, que reciben o Ánimas. Foi todo por este mércores 18, mañá non estamos, mañá é xornada festiva, é San Xosé, pero volveremos o venres de Cantón. Quedamos xa que logo teñan unha boa xornada de San Xosé, teñan unha boa xornada do Día do Pai, e nos quedamos para o venres. Boa noite e bo descanso.